chamame iluso, e o galego uso hasta pra falar co Ayuso. Non creas que por facerme o guai pra iso xa teño Insta. No hashtag California o abro conta en OnlyFans. É que non é nin medio normal todo o que eu quero a miña lingua, nin que con ela morrerei en cangas. Pero cando saio a ligar, o galego tamén mola. Abre moito máis que unha porta, listo para triunfar. No amor e na vida en xeral, polo civil ou polo penal. E falei todo este castelán para nada, agora son un puto bacala. Na vida coño un xacho e unha pala, pala galego estarás na Valhalla. Jala, si o fala o galego, non é difícil falar lo mellor que Feijó. Podes ser normativo, ser reintegrado, ai non quero meterme a túa lección. Non o, non me chanjo, non me produjo artejo, nin tampoco panjo. Que non venimos de fora a darnos unha lección, que facemos moitas cosas máis como churrasco. Pero se falas o galego, podes tomarlle un casco a cras. En Cangas, Brasil ou Portugal, en algún sitio máis, no barrio de Salamanca. Quizáis antes hai que preguntar. Non é o idioma da aldea profunda, ningo das vacas meu non te confundas. É o idioma da xente intelixente. Non teño turismofobia, é a xente que agobia. Os jodechinchos pra fora. Pero se falas o galego, podes tomarlle un casco a cras. En Cangas, Brasil ou Portugal, en algún sitio máis, no barrio de Salamanca. Quizáis antes hai que preguntar. Moi boas, benvidas e benvidos a este novo episodio, porque estos son episodios, son capítulos quincenais de Patiño en Twitch. A miña a dereita da vosa pantalla tedes a Eva Patiño. Moi boas tardes, Eva. Boa tarde. Que pasou nesta quincena? Que... Ai, Dios. Vamos cantar unha cousa. Resulta que aí atrás un youtubeiro deixou unha serie de comentarios no vídeo que explicaba as métricas, as novas métricas da lista das 50 do YouTube. E o certo que me deixou pensando, porque era como que, non quero dicir que menospreciase o traballo de algunhas youtubeiras e de algúns youtubeiros, mas sí que poñía primeiro a calidade antes que a cantidade. É dicir, como que aqueles que creábamos moitos vídeos, pero máis a pasar, máis trapalleiros, porque sí que é certo que eu digo sempre que moitos dos vídeos que fago tenden a ser trapalleiros, pero sí que dicía como quen que os vídeos de divulgación máis currados, pois que teñen moito máis chollo e que, claro, que non debera de contarse nesas métricas a cantidade de vídeos. E o que eu dixen que home, non me parece, porque sí que é certo que, aínda que eu non prepare o mellor tanto os vídeos, si preparo somente un cuarto do que prepara o que prepara un vídeo ao mes, todos os vídeos que publico no mes, que o mellor publico a dous por semana, pois traballo un pouquiño máis, o mellor, que ese que tanto prepara un vídeo. Non sei. Aí o deixo. Entón, o tema que lle iba a preguntar a Eva para que me dera o seu punto de vista era, perde calidade ou é menosprezable un contido audiovisual por non ter guión? É dicir, como isto, que estamos aquí falando con catro liñas apuntadas e non vos minto, catro liñas apuntadas nunha libreta, que por certo, unha libreta do chollo,
estamos aquí falando do que xurde e falando con vos que estades no, no, no chat. Entón, perde é menos valioso, Eva. Non, catro liñas está en Fran, eu non teño ninguna. Non é menos valioso, porque vai ser menos valioso. É máis espontáneo, é máis improvisado, pero tamén é moito máis reflexivo. E despois que estamos, bueno, a ver, aquí en Twitch xa, moitas veces van nos levando tamén os comentarios. É cada un que suba o que lle dé a gana. Queres subir un vídeo a mañá e outro a noite? Súbio. Elo. Non ten problema ningún. A min, Fran, ti xa sabes que eu son anárquica e moi defensora de que cada un faja o que lle dé a gana. É sí, así. De feito, aí temos os vídeos de YouTube Terapia de Eva, na súa canle Eva Patiño, ten uns vídeos de YouTube Terapia, nas que o seu terapista, o seu psicoanalista, o seu psicólogo, o seu asesor, é a cámara web do portátil, co que graba. Darvos saúdos... Esta semana non pasei. Claro, xa tou falta de terapia. Ves encendida perdida xa. Bo, me cajo na Coruña. Darlle as boas noites a Toño Muiños, a Tuiteiro e a todos os que vos vaiades incorporando. É certo que hoxe é unha tarde difícil porque, sentindo o moito, contraprogramamos de novo a Balea Vermella. Debemos decir que somos fans, eu polo menos, non sei Eva, pero eu polo menos son fan de Balea Vermella. O que pasa que esta muller traballa moi cedo, érguese moi cedo. Entón, énos imposible poñelo máis tarde. Eu, por min, poñeao ás 12 para estar hasta as 2:30. Dábanme igual. Pero, claro... Bueno, únicamente... Temos piedade de Eva. E despois estou aquí hasta a hora de marchar. Pero non me parece moi bo plan. Non me ven moi ben. Bueno, dame regular. Tuiteiro, dicías que che iba mal, tamén a min, me estaba indo mal, non sei por que isto está fallando moito, xa me diré de se está fallando demais ou non, pero bueno, imos... Si, sí, espera, antes de que vayas, que vou facer como as vellas aquelas que iban a 1, 2, 3. Sí. Porque hai xente que ve en Twitch, hai xente que ve Twitch e non está registrada. Sí. E daquela non sabe, ti non sabes que están aí. Pero eu, por si acaso, teño que saludar a Miguel. Que é Miguel? Miguel traballa ali onde traballo eu. E lo teño que saludar en castellano, porque ele non te habla el gallego. Ah, entiendes? Ele non te habla el gallego de la Coruña. Te lo digo, pero en castellano. Él nos ve, aunque es de la Coruña, e yo hable mal de la Coruña, e aunque non hable el gallego. A ver se o reformo. Porque ali onde eu curro moita xente da Coruña, sí. E non me pasou nada aínda, non me envenenei ao comer. Non, a ver, nin eu en Ferrol cada vez que vou, tampouco pasa nada. Outro tema que quería tocar antes de meternos en rexoubeo, quería falar de que quería dar unha recomendación. Dende aquí, dar unha recomendación a todas e todos a que sigades a Que Cheira Papá, tanto aquí no Twitch como no YouTube, porque moitos dos vídeos que están a facer en Twitch e moitos dos programas de podcast que están a gravar, O Tigre do Futuro, Baleiro Perfecto, etc., póñenos tamén en YouTube, vale? Entón, pasade por ali, suscribidevos, porque son uns máquinas, e hoxe viña escoitando nas miñas camiñadas por aquí, pola capital do reino hispano, viña camiñando e escoitando O Tigre do Futuro, e nun deles dixeron que resulta que prácticamente todos os lugares que levan a toponimia de Santa Mariña na nosa terra, en Galicia, son como unha... vamos a ver como apuntei aquí... Era como unha cristianización da lenda das Mouras. Vale, que a min resúltame moi curioso. Benvido Fedello, benvido Pablo Rodríguez Vila, o noso primeiro suscriptor, benvido. Eva, a final de mes temos que facer a división aí dos 2 euros ou 2,50 que dá Twitch. A ver se nos dá pa un caramelo, polo menos.
Nada máis, o titular non sei a que te refires co do titular, o mellor o titular non sei a que te refires, Fedello, co do titular. Aclárame o do titular. O mellor isto iba como o cu. Aí o deixo. E nada. Imos entrar xa en area. E vouche plantexar aquí, Eva, unha historia que me mandou Leti da Taberna. Porque non sei se sabedes, pero no Instagram, os que non seguides a Lobeira Today en Instagram, Twitter, Facebook e todos lados, estades vos a perder cousas, vale? Estades vos a perder cousas. E está tentando Toño con Prime, pero pérdese e tes posto o título do directo de onte. Onde teño posto o título do directo de onte? Pois isto vai como cu, porque eu non puxen o título do directo de onte. De feito, non estou nin sequera na escea do título do directo de onte. Vale, no título decides en Twitch ou donde. O sea, na aplicación, pero estamos en patiño en Twitch, eh? Non é o título de onte. Eso xa o cambiarei. Pero vou vos contar, porque aquí houbo algunhas persoas, como Leti da Taberna, que nos comentaron aquí, vale, eu preguntei que... Joder. Preguntei en Instagram en que situación non che atenderon en galego querendo ti ter sido atendido en galego, vale? Podedes me ir deixando as vosas se queredes no podedes nos ir deixando no chat as vosas situacións nas que vos gostaría gustado ser atendidos en galego e non fuchedes atendidos en galego. Isto me cago no demo. Maldita tecnoloxía. Son moi boomer para estas cousas. Ben, entón decíanos Leti da Taberna que a ela gustaría ter sido atendida en galego na súa compañía telefónica. Pasouche algunha vez, Eva, isto? A ver, a miña compañía telefónica xa non ten a opción de dicir, xa non a teño. Que dís? Non. Non me dá opción, pero que en moitas cousas que me dan opción, o outro día mesmo, chamei a compañía eléctrica esta, se quera ser atendido un galego, moi ben, pero despois non me falou en galego. Que me atendiu? Eu falaba galego e o tipo atendiu-me. En certo modo non mentiro. Pero xa, dixo boas tardes, e xa se vía que non era galego falante, xa no boas tardes, eu son fulanito e tal. Así que fixen a consulta, non volviu dicir unha palabra en galego. Están nos deixando por aquí moitos, di aquí Fedellus, Fran Mafly, desaparecendo... Por momentos, sí que é certo. Non sei que pasa co fondo este que desaparece todo o tempo, tío. É a parte esa da parte do estampado da túa camisa. No, pero non pode ser, porque detrás non hai nada, está oscuro detrás. É dicir, hai moito contraste, non é moi paxareiro. Claro. Queres ter o da Lobeira, mas a camisa claro, esa que quero facer un pouquiño de spam e claro, é o que ten ser spam nadeiro. Vamos a ver, dicía por aquí Toño Muiños que en toda a administración do Estado en Galicia te atenden de un en castelán. Dos do Rei, contanos que a él prestaríalle que en calquera situación, pero non pasa nada se o fan en castelán, quitando na administración, claro. O que sí é lamentable é que directamente non me entendan nalgúnha gasolineira ou bar. Iso sí que ten tela, porque agora vou vos contar. Eu teño varias, vale? Teño unha que me pasou hai pouco con Movistar, que estou con Bomistar amañando a ver se me poñen unha antena fora para meter boa sinal dentro da casa e non ter a porquería de porcallada de sinal que teño. Entón chamei
E claro, mentras chamas de primeiras tal, para ser atendido en gallego, pulse 2. Pulsei 2, bos días, tal, non sei que, pulse 1 si tal, pulse 2 si cual, pulse 3, pulse 4. E cando pulsei para, como era, para reparaciones, vale, que foi os que chamei eu, saltou un audio que dicía: en estos momentos va usted a ser atendido en castellano. Gracias. Y a tomar polo saco. Sí, porque a veces pasa así, que hai departamentos, é como que o do galego debe non ter aí como un departamento. Moi boas, Noemi Jeans, benvida a Lobeira, xa é lobeirista. Que tamén temos unha aquí de Noemi, que dixo que no Gadis, por exemplo, gustaríalle ser atendida en galego. Sí, verdad, esa liña de centros comerciais, de supermercados, que fai eses anuncios tan casposos, e que despois sí. Rotula en castelán, pero en castelán... Mira, a corte do director que fala aí da que lle cambiou, era así un pouco como que non era moi ben visto na empresa, non? Que cambiasen ao galego. Non fora o demo, sí. Eso pasa, ¿eh? Eu traballei en empresas e, por exemplo, pois levei temas de comerciais de posventa, que a atención ao cliente non lles gusta. É certo, non lles gusta moito. Xa como así se esforza moito o cliente. Pero a mí pasou unha vez unha cousa. Traballaba nun departamento de telemarketing cando o telemarketing comezaba. Uh-huh. Eu era a xefa do equipo. Eu estaba abrindo o departamento aí abaixo na guardia. Baixo Miño, que se fala galego. E eu non cambiaba o castelán, aínda que o cliente o falase. Porque tampouco é unha práctica habitual na zona, como non o é aquí, non? En Bergantiños. Pero unha vez estaba a outra jefa, a jefa da jefa, a miña jefa. Escandalizouse toda. Sí, isto pasa moito, moito nas compañías como traballei eu, que somos máis a mandar ca... Hai máis xefes que... Sí, depois a miña jefa chamou a un lado. Oye, Eva, te estaba hablando, porque oía, non? O audio, igual estaba pinchada o teléfono para ir a chamada. Te estaba hablando castellano, cambiaste. Eu non, muller, máis entendiu-me ben, ou non me entendiu, e atendiu-me, e quedamos que achamos mañan outra vez. A cousa, percibiu unha cousa disconforme, di, mujeres que si te lo hablan, te lo... Sí, mujer, tamén yo la llamé, le hablan gallego, e tamén me podía hablar allá en gallego, que é de Toiño, ou logo non. Digo, eu, non, eu non facía isto. Cando tiña poder noutras empresas, hostias, pois, teño falado moito castelán. Non sei se liches as de Dos do Rei, que di aquí, gasolinera, vale, na gasolineira. Cheo con diésel. Como? Cheo. Non entendo. Cheo, enchido. E non me entenden. E claro, isto supoño Dos do Rei que non é en Bruxelas, é aquí na Terra. E di outra, no? Di no bar. E despechar agora a camareira. Que si tengo un mechero. Vamos a ver. A min pásame sempre nos bares é mítica, vale? Salvo en contados bares, nos que xa a camareira o mellor é galego falante e tal, na maioría, un café só con xeo, uf, eso é un trabalinguas, eso é peor que os tres tristes tigres comían trigo un trigal, é pior aínda. Dicíanos tamén por contábanos, Noemi Jeans, contábanos... bueno, de unha colega e tal, que no Burger King lle impuxeron o galego. É máis, vos non sei se o sabedes, pero hai, de feito, a Lucía ofreceronlle unha historia destas, de ir de cliente encuberto, vale? Cliente sí. Encuberto e tal. Entón, ti vas aos sitios, faz o consumo que haxe nese sitio, normalmente son restaurantes de cociña rápida, tipo McDonald's, Burger King, etc. Pides todo tal e despois evalúas. E unha das cousas que miran é que non, que como lles dan esa orde de non dirixirse en galego a ninguén, que evalúan iso. E a rapaza pois dis que lle falou en galego e pegáronlle un toque, deronlle un apercibimento e tal. A vos parece vos normal iso? A ti pareceche normal, Eva?
Non. E precisamente se lle falas en galego, a empresa xa debería de dicir que se o sabes, igual que din ao contrario, non? Se te hablo castellano, me tens que hablar en castellano. Bueno, pois agora vou de clientes, se falo en galego, tens que falar en galego, se o sabes. E se non, miraremos de entendernos, tamén pode vir un alemán e verá como se arregla. Non, eso, aí, eso sí que é, vamos, pero odio chungo, eh? Prendo lle lume ao Burger King, non? Que ainda me gustan ben as hamburguesas, pero bueno. Non, eso decía, é xa mala hostia. Dicía LKC Imunitas tamén, polo Instagram, vale, comentábame que el coas teleoperadoras, que normalmente non atopaba unha teleoperadora que ia ben. E ao fío disto traio o que nos comenta Pablo no chat, que pon que a súa estrategia para evitar chamadas publicitarias de compañías telefónicas, e anotade, porque isto, Eva, anota, porque este é moi bo. Está valendo e vou na facer miña xa. E sí, entón, sí, eléctricas, etc. Descolga e pregunta, tedes atención en galego? Responden, non, pois non me interesa, non volven chamar. Xa está, é que é así de doado. Eu digo vosotros, se queredes, coas compañías de teléfono non funciona, pero coas de seguros, luz, gas e todo isto, sí. Non, é que agora mesmo estou traballando no estranxeiro. Fin, acabouse. Borran o número, non volven chamar. Aí o deixo. Sí, pero a da atención en galego ten un punto reivindicativo. Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. Pago sí. A miña. Sí, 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 sí. Bueno, facer. Fala por aí, Toño Muiños, do informe sobre a competencia en galego dos estudantes da ESO. Unha pobreza, Toño. Sí, a verdade que sí. É criminal, é criminal. E imos a peor, eh? Imos a peor. É que xa era problemático, xa daba medo, non? Cando fixeran aquela enquisa hai un par de anos, creo que fora, eu ainda estaba nos Países Baixos. E fixeron unha enquisa da cantidade de nenos de ata 10 anos que falaban galego. E en Vigo, por exemplo, en zonas como Vigo, Coruña un poquinho máis, pero en Vigo saía que só un 3% dos nenos de ata 10 anos falaban en galego a diario, de cotío. E dá pena. É dicir, dá pena. Non está a cousa perdida, porque eu debo dicir que... Perdón por ese ruido. Eu debo dicir que eu falei en castelán ata os 38. Entón, a cousa non está perdida. E hoxe estou aquí falando en galego e falando da lingua galega, cousa que dixen que non iba a volver a falar, Eva. Que non íbamos volver a falar da lingua, pero fala porque lingua, yo digo eu. Claro, pero Eva manda. No, fala porque yo digo eu, é moi gieiro, claro. Se é o patiño, en Twitch, aquí quen é a chapa? Eu. Claro. Pois o tema... Mira. O tema, eu penso que non está nada perdido. Quería comentar unha cousa que sempre... Dime. O título de onte, ven outro. Da igual. Eu xa avisei eu sin ser polas redes sociales, xa non mira. Despois cambiámolo. Sempre comento. Mira que ven, que está entrando todo o mundo. Avisar do título, xa. Para quen estes... Espera, Eva. Para quen estes escoitando isto agora mesmo, imaginade que dentro de... Isto está grabado, pois o día... Non sei nin que día é hoxe, xa. Dime que día é hoxe. 20 do 5. É que eu non teño nin calendario aquí. 20 de maio. Ben, pois hoxe é 20 de maio. Estamos grabando isto ás 8 da tarde. Para quen este escoitando isto en xuño, por exemplo, mentras vai á praia, explicámosle. Isto está sendo en Twitch. E o camándula que está falando agora mesmo, Franda Lobeira, non se lembrou con todo o axetreo de poñer micro, probar micro, porque descubrín que onte non tiña este micro que está sonando tan sumamente guai. Non tiña este micro posto, senón que entrou todo o audio polo micro do portátil. Tiven tanta atención niso que non cambiei o título do directo de onte. Entón entrou o directo. Hoxe temos, según Twitch, temos outra conversa con MMA Mal Podcast. Non pasa nada. Estamos aquí no patiño en Twitch, que é o que estamos facendo, e agora si dá lleva. Que sempre falo o tema este de que as miñas fillas son castelán falantes. Son castelán falantes comigo. A miña maior, fora da casa, fala galego. Isto eu comentei un día, que estaba moi, moi fachendosa eu de que en lengua castellana amonesten por falar en galego. Porque, mira, o que non fala na casa terá que falar todo fora. E a moi cabrona, non tan por aí, que ainda non están as miñas fillas. O mellor, sí. Dousille por facer un reto para si mirme, que era ir ao instituto e falar toda a mañá en castelán.
e te vai ao revés. Pois teño que dicir que non foi capaz. Que tome polo cu, tu lle ben. Isto viña un pouco tamén que eu quería contar o que fala por aí dos do rei. Que moitos rapaces en Vigo agora non teñen esa oportunidade, non teñen ningún contacto co galego. Que se ao mellor é a diferencia que di el que tes ti, que tamén teñen as miñas fillas, non? Que ao final falarán moito castelán, pero están nun ambiente galego falante. Sí. Vigo, eu sempre me meto cos da Coruña, pero o de Vigo é criminal. O de Vigo é criminal. With the lights and the music. Dinos, Pablo, que medo dá moito ensino, non? Fala do ensino, o ensino falamos a semana pasada, pero sí que é certo, medo dá moito ensino. Non é que non saiban galego, é que falan castelán con acento madrileño. E iso ven tamén moi ao fío dos medios de comunicación, porque dadevos conta que prácticamente todos os inputs que ten unha crianza de ata 10, 15 anos son prácticamente en castelán. Hai como a cousa de 10, 15 canles, nas cidades ou mellor incluso máis, en castelán, por unha ou dúas en galego. Se as hai, é onde as hai. É onde as poñen, porque unha cousa que as haiba, na miña casa, sintonízase Telecinco, pero non se pon nunca. É dicir, logo hai eleccións, non? Os pais o mellor elixen, pois non poñer a TVA. E date conta que os nenos de hoxe, a partir dos 10 anos, non ven tele. Teñen unha tableta e funcionan como a nós. Ven o que lles acorda. Por iso é tan importante o do contido en galego na rede. Por iso é tan importante. Sí. Porque quen está agora esperando que empece o Doraemon? Non está nadie. Nin Shin-chan, nin Dragon Ball, nin nada. Desculpase aquí Gonzo Mordo, que nos di que él só entraba a saudar, que ainda por riba ia de paso, e que houve unha bronca. Non era bronca, Gonzo, hombre. Non era unha bronca, o que dices. Era só que xa levaban varios, porque ao principio do stream todo o mundo empezou a dicilo, que tes o título de onde, tal, non sei que. Pues, ao mellor pensan que estamos falando con MBA mal, entran outra vez. Oye, si é... Estamos facendo por caralla, sabes, por descerebrao, estamos facendo un clickbait. Aí estamos un clickhanger destes. O da canle do Xabarín que comenta aí Toño, sí. Que se aprobou. A ver, sí que vai axudar, é o que digo, os pequerrechos, ata que non lles poñemos unha tableta ou algo, sí que moitas... Non sei, para cortarlle as unhas ou facerlle unha trenza a rapariga, sí que se tira de tele e sí que nos vai vir ben. Pero o Xabarín facía moito ben, Pero mira unha cousa, Eva, ti non che parece que o mellor a tele na nosa xeración, porque ti máis eu somos dunha quinta, a tele na nosa xeración foi moi importante, pero é que a nosa tele de cando éramos nenos pode ser o Twitch e as redes sociais de hoxe en día e non se está facendo nada aí por visibilizar, sabes, por visibilizar o galego, por ter contidos online, en liña, que non señan didácticos en galego, sabes, porque está moi ben que a CRTVG entras en Twitch, pero, en serio, para facer un digo choeo, é dicir, só para ensinar galego, non ides facer nada, tipo, non ides contratar, joder, que además teñen o fácil, teñen a Brais Doval, que xa está na televisión traballando, poden o poñer a facer streamings cun equipo de guionistas preparando e poden o facer moi ben e non o fan. É máis, non se meten no grupo de Twitch en galego, cando deberan beber de toda esta comunidade que leva, e que hai xente aquí en Twitch en galego facendo streamings facendo directos dende 2015 en galego. Desde 2015, que pasa? Que eu, estamos no 2021, comentei, 6 anos. Eu xa comentei así algunha vez, non interesa. As políticas lingüísticas é moi posible que estas enquisas que se fan sobre a rapazada da ESO sexa pois, acadámolo o obxectivo, non? É dicir, que é moi probable que as políticas lingüísticas vayan por ese camiño. E quería facer que antes falabas ti, falan galego con acento de Madrid.
No día das letras galegas, eu no Twitter chiei: coidade a fonética, porque tamén hai moita cativada que fala galego, pero non ten unha fonética nada definida, e ao final falan galego co, pues eso, co acento de Madrid tamén. Isto é importante tamén. Esta un xente, galego moi estéril e moi forzado. Esta xente que te fala galego, que fala galego así, como me estás oindo sí. agora. É moita cativada que fala, que xa falamos desto, que fai a construción castelán e ponlle palabras en galego. É dicir, que está moi forzado tamén. Daquela, parece que ainda... Imoslle dicir hasta logo a Cedello, que nos vai deixar por aquí, que diz que siguen diferido. Hasta logo, Cedello, moitas grazas por pasar, tío. Di... A ver que nos di dos do rei aquí. Primeiro, vamos a ver, di Pablo, di que primeiro ten que haber carne xa barín, que hai un plan xeral de normalización lingüística dende principios de século, asinado tamén por todos os partidos. E nin se estreou a primeira páxina, non, eso dende logo, pero que o papel o pode todo. Eu isto sei non por experiencia, é dicir, o papel pode o todo. E dos do rei pone, pero agora estas ferramentas son moi do it yourself, e nós xa temos esa perspectiva. O tal é sermos moi activos e moi dinámicos, e facer cousas con xeito interesantes. E se temos o apoio da administración, TVG ou o que for, moito mellor. Claro, pero o problema é cando unha corporación, como lle chama Agos Reigosa, vale? O problema é cando a corporación entra e invisibiliza o resto. Por que dicir? Se a corporación entrase e seguise as normas non escritas desta rede social, que son que entre nós, de Twitch en galego, nos facemos raids un aos outros, nos vemos e nos mencionamos cando podemos uns aos outros, etc., etc., aí estaría guai, estaría xenial. Si onte a TVG en troques de deixar unha pantalla inmóvil cunha foto de Esther Estevez e máis o portugués que foi con ela onte, en vez de deixar esa páxina queda con 150 tipos vendo esa páxina en directo, se en vez de facer iso redireccionase a toda esa xente a unha canle, a que fose que estuvese transmitindo, e cando vos lo estou dicindo é que eu xa non estaba transmitindo, pero se lle fas unha raíz con 150 persoas a unha canle de YouTube, a que sexa, unha canle de Twitch, perdón, a que sexa, e lle metes 150 persoas, o mellor desas 150, 20 ou 30, quédanse e coñecen esa canle, e por esa canle han de coñecer outra, porque esa canle, cando acabe, ha de facer unha raíz, e así continuamente. É dicir, entón, de pouco me vale que a galega dinamice o galego e visibilice a lingua, se non visibiliza aos que intentamos visibilizar e dinamizar a lingua. Entendes? Son a única, a ver, que a xente que non está vendo decidiu aí, son a única que non teño ninguna fé na televisión de Galicia ou... Pois isto que di Fran é bien. Ten talante. O Fran ten talante, está falando ben, pero decidimo. Son a única que non ten ninguna fé. Poñedelo por aquí abaixo. Si tedes fe ou non tedes fe en que... Aí está, Pablo Rodríguez. Ves? Veixemos moi ilusos. A mí non me chames ilusa. Este é o Fran. No, serei eu. É que eu son moi de utopías. Eu son moi de... É moi idealista. Moi idealista, sí. Eu coido que alguén dentro da corporación terá o seu corazonciño e fará por mellorar ese tema. Pero coido que vou levar un zapatillazo na boca. Mira, hai dos do rei que me daba razón no da fonética. Fai anos cando nin había YouTube, nin carallos. Bueno, había, pero eu non usaba, non? Iba a andar con as amigas e gravábamonos en vídeo, porque a nosa sempre nos levou moita idea isto. E teñamos un vídeo moi simpático no que íbamos falando co pau do selfie, íbamos camiñar e gravábamonos. Acordou unha hora, co da fonética e o lelo el. Daquela, a miña amiga, eu estudiei unha FP,
E ela tamén. As dúas, ela estudiou nun concertado e eu nun centro pequeno privado. Privado daquela maneira, as súas subvencións tamén as tiña, que a veces comía lo este da consellería. Daquela. Íbamos falando así, e ela dixo unha cousa sobre a xente que iba á universidade. Ela viña dicindo, decía, claro, despois fomos para a Coruña, ela é de Buño, de aquí, bergantiñana tamén. Cando fomos para a Coruña, pues daquela empezamos a falar como aquelas que iban á universidade, pero nós íbamos a ECP. Esta fonética dábase, na, por lo menos na miña época, dábase moito na xente que iba á universidade, sobre todo os que iban a compos. Iban a compos e querían falar o galego para estar naqueles ambientes que a mí non me gustaban nada, e daquela falaban así, a fonética. E esta xente, logo tuvo fillos. E aí... Estás rindo de... No, estás rindo de como falo eu como universitario? No. Está me rindo de que me está me lembrando o de vamos a la coru. Pero en galego. Claro. A ver, había un en sector galego, na miña temporada que a xente votou a falar o galego, pero a fonética era esta. A ver, estaba exagerando, pero a forma que tiñan de falar era esta. Falaban así, e que incluso entonaban todos así. E claro, eu daquelas, eu xa traballaba, porque eu xa fixera AFP. Empecé a ir a Compostela os xoves, e flipei. E ainda viñan os que falaban así, as que falaban así, ainda me trataban de paleta, pero non queren ser, pero se eu veño de allí de Bergantiños, coa miña fonética e tal. Esa xente, do meu tempo, tivo fillos, e falta esa fonética. Non vos esforzastes nada, porque tiñamos moito auto-odio, e quería desfacer un galego elitista, quedou vos regular. Así vos lo dixo. Bueno, a veces me de perdoar, pero é que... Bueno, damoslle unha aperta forte, unha aperta de buxo ao Pablo Rodríguez Vila, que se nos vai, que diz que ten un neno que alimentar. Grazas por pasar. Fala de galego tamén, fala de galego. Xa o verás en diferido. Claro. Xa o verás en diferido. Podedes pasar por ali pola canle do Pablo, que tamén é unha canle que se está despensando en dedicarvos ao ensino ou en opositar ou cosas destas, teno todo para iso. Dinos aquí, Quirtas, que el cando foi para Santiago que perdeu moitísimo. E que é certo? Sí que é certo que a min... Que entendo que perdeu? A fonética, como digo eu? Seguramente sí. Claro, ti volveche este deses, non? Volveche para Compostela. Eu despois parei de ir, porque claro, é que me trataban de paletas, os que iban de galeguistas, pois mira, quedo un carballo. ten un sketch moi bon o Perdomo sobre os galeguistas. Recomendo vos velo. O de que está en Compostela, o Xurx. A que fala, como vos digo eu? Porque sí. Eu estou vivendo, non? Bueno, non, este é como que... imita o tema do reintegracionismo e todo. Xa sei cales que dí, sí. Que sí, nun momento dado, de... nun momento dado, fai como que corta, no, da cámara e dille, mira, puedo parar un momento, es que isto me cansa muchísimo, sabes? Me cansa mucho hablar así. Me cansa muchísimo hablar así. Pois eso era unha realidade en Compostela. Sí, eso pero, era unha realidade. Pero tiña dúas caras. Tiña unha cara mala, que era esa que se perdía a fonética, e sí que é certo que é moi... eu vexo vídeos agora, dai un par de anos, cando comezaba a facer vídeos, e sí que é certo que mellorei moito a fonética, a forza de intentalo, de falalo, de escoitalo e de escribilo. Bueno, escribilo non mellora a fonética, pero falalo e escoitalo, sí. E a forza de forzarse a un mesmo a facer iso, pois sí que é certo que melloras, non? E entón eu penso que o de Santiago tiña dúas caras. Unha boa, que era que a xente que iba castelán falante a Santiago, normalmente, e digo normalmente, voltaba falando galego, vale. Sí. Pero a cara mala é esa, ¿no? Que voltaban falando un galego, iso, pois, sin fonética e tal. E moita xente, cando voltaba, pola vergonza, polo que seña, desbotaban, ¿no? E os anos acababan voltando a falar castelán. A ver, eu falo pola miña experiencia, e esa sensación de que me trataban de aldeana, digo, bueno, ao final é o que dixo sempre, é que sempre facemos mal. Si
Si cambio para el castellano, se ríen porque tengo mucho acento, porque ya tengo mucho acento, muchirmo. É unha das cousas que máis me costa no mundo é romper ca miña fonética. Vivín un ano abaixo, que teñen así unha fonética moi portuguesa tamén, entón a mí non se me pega. Eu son bergantiñana hasta a morte. Si falamos o galego, pois como aprendemos, claro, é que é tan vasto, porque en Bergantiños falamos moi vasto, esa geada que temos, eso todo que temos, esa forma. Digo, bueno, pois ao final, sempre, pero bueno, calada non quedei, seguín falando, pero sí que a min doíame moito isto. A min doíame moito isto. E deixei de ir a estes locales e todo, porque digo, bueno, ahora o que me falta é que un tipo que leva 3 anos falando no galego me trate de paleta, con un papel eu que de pequena levámonos a Coruña, é casi que tua nai non faledes moito, ai Dios meu, que rubiña que é, claro, ten este arranque e tal. Ao contrario, había moitísima xente que non se quería nutrir, como por exemplo, diste, por que melloraxe a fonética? Por falar con xente, porque vaiche calando, vala collendo. Pero hai moita xente que eles non querían nutrirse desto, porque era como un distintivo de non sei de que. Xa, pero digo eu, pero que hai xente que fai iso e como que che dá, produce en ti o rollo de que che dea como vergonza, ¿no? como que te avergonces de falar unha lingua que, ao fin e ao cabo, é a túa segunda lingua. É dicir, si poñemos de primeira outra, pero non, en moitos casos é a primeira lingua de moita xente. Miña avoa, a súa primeira lingua era o galego. E a segunda lingua é moi mal falada. É casi a única, non? Porque o castelán falaba no fatal. Claro. Miña avoa Rosalía Miña avoa Rosalía ia servir daquela no cando tiña 17 anos, a Coruña. Claro, en Coruña xa daquela se falaba castelán. E costaballe horrores falar en castelán. De feito, eu das poucas veces que escoitei falar a miña avoa Rosalía en castelán foi cando ia ao médico. Das veces que a teño levado eu con miña mãe ao médico e tal, de entrar ali na consulta e falarlle en castelán ao médico. E dicieste, un castelán, pero arcaico total. E dicir, moi xustiño, sabes? Dinos aquí que Toño Muíños, que él e o seu amigo Xoán decían antes que os da cidade non falaban en castelán e agora nos falan en galego normalizado. Non é normalizado, é un galego normativo e sí que é certo que, como din, en Cataluña usan moito o de o catalán da tele. E é certo, porque nesas cidades falase o galego da tele. Grazas a Deus hai xente como Rodrigo Vázquez, como os Mancebo, os irmás Mancebo, etc., que coidan a lingua e que queren a lingua. Esther Estevez ten unha fonética preciosa que enamora, porque ten un galego moi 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 cantareiro, moi moi bonito, moi da súa terra, non tamén. Pero sí que é certo que notase e sobre todo notámolo os que falamos galego e os que escoitamos moitas cousas en galego, notamos quen fala galego de cotío, quen fala galego en todas as situacións que pode, e quen o fala de cara á pantalla e despois na súa vida fai nun castelán. E notas un huevo. E a xente pensa que non. O bon é que o que non fala usualmente, o que non adoita falar o galego, pensa que ninguén se entera. Pero os galegofalantes e os galegoescoitantes enterámonos e a base de ben. Mira, Esther Estevez, si vistes algún dos vídeos que fixo con tomas falsas, é galegofalante porque, de feito, ponos pa amosar cantismos, pero moi tirmos castelanismos, di. Como dicimos todas, que aprendemos así, teño ahora na cabeza uno que di, ai, que se me vai correr o maquillaje, que o falamos así, que o decimos así.
Sí que xa se ve que é mamouno, é mamouno mal como mamamos moitos, pero home, outra, ao final percíbese na soltura e na fonética. Eu creo que a fonética é algo que o mamaches de pequena non, é polo que te digo que falas outra lingua. Ademais, é a fonética. Ademais, hai unha cousa chula da fonética, que se cada un guardáramos a fonética da nosa zona xeográfica, sería moi doado saber de onde é cada galego. Porque ti escoitarías sí. un e tú que fas e dirías sí. zona mindoniense, no? Da zona da Mariña, tal, Mariña Central, Mariña Norte, tal. Se ti escoitases, pois, chamarlle mi niño a un neno, pois dirías, va, Rías Baixas, da zona de Boiro, vale, por aí. Etcétera, etcétera, etcétera. Un longuísimo etcétera, non? Se escoitases rotacismos en Geada, pois o mellor estaríamos falando dunha zona de Ourense, por aí, non? Entón, é moi bonito. É a forma na que se entona. Quero claro, que e a entoación, porque non é a mesma. Que facían como que entonaban a entonación. Eu cando viví na Guardia é que non o podo nin reproducir, porque a mí non se me pega a fonética. Eu teño a miña de Bergantiños, non? Pero di algo en portugués, Fran, di algo en portugués. Eu que sei de portugués. Eu falo galego, non falo portugués. Antes dixetes algo, Antes, cando non estabas en directo. Bueno, teñen esa cousa sí. do portugués. A ver, portugués. Eles falan moito, a onde vas? Que te mireite pasar, sí, teñen esa subida moi bonita, que non, xa non é só o acento, que teñen unha geada moi bonita, unha geada moi, moi aspirada, sí. Pero entonan un pouco así, teñen esta entonación, Sí, pero... De cara, é moi bonito, é moi bonito, é galo recoñecer. É moi chulo e tende a desaparecer, pero tende a desaparecer mesmo en castelán. É dicir, hoxe os nenos en Ferrol xa non se sabe que son de Ferrol. Nin sequera se sabe que son de Ferrol. Porque xa miña afillada, sen ir máis lonxe, fala completamente con tempos compostos. Onde eu cheguei a Cartagena con 18 anos e non metí o primeiro. E non lo vi, sí, non lo hice, e non lo tuve, e non llegué. E non metí sí. un tempo composto, así me mataran. E claro, era un signo inconfundible de que eu era galego. Sí. Te acordas que o primeira conversa, o primeiro directo que fixemos en tempos do confinamento, que eu, e ti quedaches flipao, deixes dicir, esta está fatal, que eu te dixen que me gustaba moito o Coruño como fenómeno dialectal. Sí, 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 sí. E o Coruño... Imos facer un anuncio, Eva. Que non saiba de que estamos falando, vale, porque a Lobeira Today ten bagaxe xa ten 3 anos aquí. E por certo, digo vos os que estades aquí hoxe que non estaba de xonte, que vimos de acadar antonte as 1000 subscripcións en YouTube. Xa estamos en 1010. Estamos aí despegando xa. Só falta que a xente empece a ver os vídeos. Xa polo resto... polo resto estamos aí xa. Entón, dicirvos que é moi doado ver as cousas da Lobeira de hai tempo, porque hai moitas listas de reproducción. Hai as listas de reproducción das conversas da Lobeira, que tedes todas as conversas da Lobeira aí metidas. Ainda me dixeron hoxe, pero entrevistache aos Yonders. Pois sí, entrevistei aos Yonders. Van máis de 50 conversas da Lobeira, como a que vimos de vivir onte con MB Amal, pois máis de 50. A de onte, coido que foi a 10ª da temporada e a 53, sen contar a de Lina e Pepa, que é un primor. Temos receitas de cociña, temos viaxes en moto, temos de todo. O caso é querer velo e pasar por ali a velo. Hai máis de 250 vídeos, penso eu xa. Porque despois dicirvos que temos tamén moitos ovos de Pascua. Hai moitas cousiñas por aí escondidas nas listas de reproducción que non están en público na lista de vídeos global. Entón, e mesmo hai en algúns vídeos que ao final de todo hai cousas. Tomas falsas, bromas, etcétera, etcétera, etcétera.
porque diso se trata, de xogar un buguiño con vos e que descubrades cousas cando nin sequera as estabades a buscar. Un día vos queda un vídeo posto e ao final resulta que despois da música do final, que diste xa pagarei despois, empeza a falar o fulano, oh, e que dixo? E volves ali e resulta que era eu facendo o tonto ou contándoche un conto. Buscar esas cousas, pasade pola lobeira e vede os vídeos que hai ali que non teñen desperdicio. Hai moitísimos vídeos de moitos tipos e de moitas cousas. Mesmo unha explicación das orientacións sexuais e do xénero e de todo isto explicada con queixos de Arzúa. Aí o deixo. Eva, por favor, continúe usted. Dicía o do Coruño, que por aí dos do Rei tamén di que mola, porque é certo que ten moito vocabulario do caló. Porque o Coruño é justamente, usa as palabras castelans, e esas palabras, pois eso, do caló, é que están aí, e ainda outro día escoitei. No mesmo día, escoitei llamarle Ja a la novia, e tamén, e Chabea. No mesmo día, a dúas persoas diferentes, eu quedei espantada. Mira unha cousa, isto lembrame que estaban a falar estes de A que cheira papá no Tigre do Futuro, vale? Recomendo, che, o podcast O Tigre do Futuro mola moito. E estaban a falar dos alcaldes e falaron de, obviamente, falaron de Jácome, que non fala galego así o maten, falaron de Abel, pero tocaron por enriba tamén a Paco Vázquez. E un, non sei se era Darío ou quen era, dicía que él tiña a percepción de que Paco Vázquez podía ser o galego que sen falar galego falaba máis galego. Porque, aínda falando castelán, Paco Vázquez ten unha fonética tan galega ou máis galega que moitos galeguistas, que moitos galegofalantes que van de pro. Ese é o punto do Coruño. Ese é o punto do Coruño. A fonética, ningún tempo composto, vistes. Me dijistes, se lo dijistes, te voy a decir una cosa, Estoy con mi hija en el Sky. Hello, bueno, ajá, el chuquel, el chuquel y la chuquela, nunca chuquelo, que esto es súper importante. Sí. E ten moita volta, pero a fonética é moi galego tamén, Por eso, a min, como fenómeno dialectal, pareceme maravilloso. Pareceme sí, o malo, unha cosa malo que sobreviva. Claro, o malo é que non englobe o galego, que sobreviva, pero tirando o castelán. É dicir. Home, non sei. Tiñamos que ir agora, cando para cousas melloren, tiñamos que ir por aí, nos tiñamos que ir a La Bañou, e tamén un pouco a la zona de los castros, e, bueno, a esas zonas de que se habla mucho el Coruño. Tomarnos unos jarrillos. Velo como fala a xente nova, os nenos agora, porque eu non vou moito á Coruña, daquela, e daste conta que dixen nenos, e dixen xa un nenos. Falei de Coruño e viñenme arriba. Non sei como sería ir agora a un parque e ver como sobrevive o Coruño aí. Fai anos desto. Dinos dos do Rei, que disto sabe un cachiño, di que o Coruño mola porque mete moito vocabulario do caló, que ten mesmo menos prestixio que o galego, que xa é difícil. Mira, e fala aí de que está ligado á marginalidade, porque eu xa te estou falando irnos a La Bañou, claro, zonas de La Bañou, a dormir, bueno, a dormir agora dos do Rei, ya hai la cosa ya, es más como lo de, decía yo, los que fueron a la universidade, pero bueno, a dormir as cando estudiaba na Coruña, era de pillar, neno, era de pillar. Comenta Toño Muiños que lle gustou moito a entrevista cun rapaz que tiña unha radio que se chamaba Eladio, que facía o programa Radio Eladio en Radio Ames. Ese rapaz entrevistou a min, acabou esa tempada, tiña varias entrevistas pactadas xa, e foi cando empezou a pandemia, vale? Despois desa entrevista comigo, non foi por culpa diso, pero comezou a pandemia. E el empezou un xornalismo, porque él empezou a estudar xornalismo e todo o rollo, e agora coido que no, de feito está quitado da lista de seguimento das canles de YouTube porque pasou o castelán, comezou a facer entrevistas somente en castelán. Mesmo a xente galega, galegofalante, facendo entrevistas en castelán. Entón, pois, obviamente, non é que teña nada en contra del,
pero se si estamos facendo un seguimento ás canles de YouTube en galego, non vou seguir publicando contido dunha canle que se pasa ao castelán, non? Fala que é moi boa entrevista e tal, que Dos do Rei di que ele é un completo ignorante en canto a temas coruñeses, pero para iso xa temos aquí a Eva. Claro, Dos do Rei, ti chamarme e imos á Coruña. E eu, vamos a zonas, home, marxinais igual, xa non sei, eu Peñamoa xa se desarmou e tal, pero nós imos a sitios que se fala o coruño. Podemos ir tamén á Ciudad Vella a tomar os viños, á Plaza de Lugo, e entón tamén hablamos con os outros, con os que llaman a Bárbara e tal. Todo, eu vai para todo. O da Bárbara, o da Bárbara. Chama Miquimo. O da Bárbara ten. Los Pelayos. Aquí, Pelayo. É que fan así no pelo. Fan así e volve o pelo aquí diante. Sí. Non sei como, non sei se é un tema genético, pasa ali os dos. Debe de ser. No, pero a Coruña mola moito. Eu fago sempre estas bromas da Coruña, porque cando vives nunha aldea, nunha vila pequena, a túa cidade que está preto da Coruña é a túa cidade de referencia. É, pois estas cousas. E nós, despois de novas, pasábamos cousas de rapaciñas, porque había esta cousa de que, claro, ibas da aldea, falaba o gallego, hai cousas que as gardamos aí, pois non sei, cando nos xuntamos, unha vez a miña prima, Ana, quería ir ao Corte Inglés, e como estaba na Coruña, lo quiso preguntar en castellano, claro, e la pobre le preguntou a unha señora, mire, queda longe el Corte Inglés? Longe. Porque nos, queda longe el Corte Inglés, porque nós, Fran, éramos moi de aldeas, pero moito. No, nos falábamos o castelán moi mal, para aprobar a asignatura. Claro, pero iso, pero a ver, iso era típico en xente que viña de aldeas, de vilas pequeniñas, que viña a zonas como, por exemplo, Neda. En Neda había varias persoas, entre elas a muller dun empresario, vale, que tiña dous fillos. Un se chamaba, como era? Un era Juan Carlos e outro era Juan José. Ai, por favor. Ollo, eh? Mm. Pero claro, é que... Bueno, Fran, ríanse de nós. Na Coruña ríanse de nós. As cousas como son. Pero non se terían rido tanto, si esa mesma muller, a muller do empresario, collera e falara en galego. E tal, non sei que, e seguira falando en galego, sabes? E pasar, bueno, e pasar. Eu sempre falei o galego, O que pasa que eu coido que no tema da lingua, e pasa con todas as linguas, non só pasa co galego, eh? Isto pasa con todas as linguas. Temos ese complexo de inferioridade, inda que ti sexas a muller de Carballo, que mellor fala o suajili, ha de vir un fulano, ha de facer risa de algo que dixeche e has de parar de falalo. Porque somos así, porque vai na nosa forma de ser, é dicir... Mira, a mí isto pasábame co inglés, vale? Claro, a mí pasábame, claro. Eu, vai anos empecé co inglés, é unha das razóns polas que as deixei, é porque eu non asimilo as fonéticas, non as asimilo que speak English, the people... Ben sabe que son de Carballo, porque non asimilo. E foi unha das razóns polas que... E ainda, precisamente, empecé a ir á Coruña, a un sitio onde, ao non estar con xente coñecida, me sentía máis cómoda. Eu estaba intentando, bueno, estaba aprendendo, sobre todo, inglés comercial, pensando no futuro cambiar de traballo. E foi precisamente na Coruña onde me sentí máis cómoda co meu inglés Costa da Morte. Sí. Pero que certo, as dúas veces que quixen arrancar porque a xente ríase de min, e ríanse de min polo acento. Eu non o podo evitar. Dá moita rabia cando a xente fai risa de ti. Eu lembrome sempre dun comentario, porque eu estaba lendo o libro este de Ángeles e Demonios, vale? Estaba lendo Ángeles e Demonios, e nun momento dado falaban dun monxe que morrera, que asasinaran, e que tiña horadado a lume un símbolo na fronte. Ben, horadado. E eu, claro, pues, eu tendo moito, cando un lee, cando un ve cousas, cando un escoita cousas, pois a mí, se me gusta a palabra bolacha, intento
como xa che dixen, pois intento incluíla no meu vocabulario. E cando me acordo, pois non. Como en vez de quizáis, pois a veces cando me acordo digo cecais, cousas así, até en vez de ata, etcétera, etcétera, non? Si podemos utilizar un vocabulario que está aí para utilizar e sona ou soa, non sei como se di, máis galego do que xa tiñamos, pois por que non utilizalo? Se si un se acorda, pois polo, non? E neste caso, pois non sei por que foi tal, ah, pois estaba ali horadado. Claro, é moi técnico, non? É demasiado culto, o mellor horadado. Pero cal é a miña sorpresa cando un tipo que estudiara, que tiña, tiña estudos de mestre, vale, era mestre infantil, dime, joder, Fran, ya te estás inventando palabras, como siempre. Entón, claro, aí, si eu fora outro, diría, va, pues non a volvo usar. Pero deu menos collos, basicamente, falando mal, que o tipo me dixera iso e dixen, mira, pues, ala ti, se pensas que non existe, eu digo che que existe, que ali nun libro e a busquei no dicionario, ademais. Porque non sei se o sabedes, non sei se vos destes conta aínda, pero son un friki dos dicionarios etimolóxicos, de ver de onde veñen as palabras, encántame. E non sei a quen yo digo, que andaban a preparar un dicionario etimolóxico do galego, que cando saia, así valga 200 euros, Fran vai no comprar. A miña filla maior tamén ten moitísima curiosidade pola etimoloxía e foi a súa forma de poder ir sacando naturais, esas cousas así rebuscadas, foi partindo da etimoloxía da palabra para memorizar, sabes, os tipos de invertebrados mariños. Vou sí, o fío, foi así. Vou mira, o fío que nos di do que dicía Quirtas, antes que dicía que el inda lembraba de algúns da zona de Muros que te hablaban el castellano, que che metían, que che metían cada patada o vocabulario. A ver, patadas os o vocabulario imollas metendo todos ben, eh? É dicir, eu estou tentado este verán, que vou parar emisións, este verán en xullo vanse cerrar as emisións, xullo e agosto non vai haber máis que a lista de xullo e a lista de agosto, vou tomar 2 meses de vacacións, que falta fan, vacacións de YouTube, non vacacións de traballo, que aí teño que traballar máis, pero sí que é certo, vou tentar preparar un par de vídeos que tiña en mente dende aí ano e pico, collendo todas as garrafadas que metín en galego dende que empecé a facer vídeos en galego, que son moitas, crédeme, e poñer... Non sei que título darlle, pero en principio ocurríaseme un... Se non sirvo para outra cousa, polo menos de mal exemplo, non? O mal exemplo do galego, non? Ou algo disto, eu que sei, non sei. Oh, pero pues, mola a idea. Ou poñerlle un dígotelo yo, non sei. Dígotelo yo. Dígotelo yo. Pero o tema, pero sí que é certo que eu sorprendínme en vídeos despois dicindo incluso entreamento en vez de adestramento, dicindo, bueno, é moi típico na Lobeira, aquí na Lobeira é moi típico dicir vades en vez de ides, vale, facer esa mezcla entre o castelán vais e o galego ides, porque aquí na Lobeira viñan moitos ferrolanos cando os vellos eran novos, non? E nada, sigo lendo por aquí, di Dos do Rei que, claro, que a situación é unha situación de poder, os inmigrantes latinoamericanos tamén se avergonzan do castelán en USA, a pesar de que sexa un idioma importante no mundo. Non, non, un idioma importante no mundo é o idioma máis falado en Estados Unidos, non nos equivoquemos. E que, aparte de Estados Unidos, que me enterei eu en Brunson por un americano, Estados Unidos non ten lingua oficial. Sabedelo. É dicir, ti vas a Estados Unidos, queres sacar o carné en castelán e tenche que facilitar todo o papeleo e o exame en castelán. Pero que os pais deste tipo que falaba comigo eran coreanos e fixeronlle un coreano. A mai del, que non falaba castelán porque o pai viñan de Argentina e o pai si falaba castelán onde traballaba, pero a mai non. E a mai fixeronlle un coreano porque teñen obligación, ao parecer. Dinos aquí Toño Muiños que a súa vida na Coruña, no Castro del Viña, co galego foi mellor que aquí en Vigo. Como é o tema que do Castro en Vigo? En Vigo fatal. En Vigo mal. Toño, mal. Coido que resumía bastante ben antes Dos do Rei, ¿no? Que dicía que, claro, que ao non haber un ambiente galego falante, ¿no? O que dicía ao principio, ao non haber un ambiente galego falante en Vigo, pues obviamente, claro, si
Si hai os medios, pero os pais e os nenos non teñen acceso a eles, pois mira ti. Quirtas, é que é máis bonito. Moito lle carbo. Que di por aí, que lle encanta o meu jato. Teño jata tamén, anda por aquí. Pero máis. Un jato e unha jata. Sí. Sobre, mira, que di aí dos do rei? Que eu estaba lendo eu? Onde eu lia eu? Sí, no, dicían os Quirtas que cuidaba que Risto e Abel, Caballero, tamén tiveran unha experiencia, sí, porque Risto quixera facer risa do inglés de Abel Caballero. Pero resulta que eu penso que Abel Caballero aí imposta bastante o seu acento inglés. É dicir, non esquezamos que Abel Caballero fixo un máster en Cambridge. E non é menos anglofalante, non é menos angloparlante ou anglofalante, como lle querades chamar, que un que pronuncie como os tipos de Cambridge. É dicir, eu poido falar inglés co meu acento galego, perfectamente. Claro, que de feito, eu digo, eu, que a medara non lle ter feito caso a xente, porque eu falaba inglés, seguro, porque ti sabes que eu xa chocontei no aquel primeiro directo, que eu, o inglés de lijar, cando iba a Orzán a Coruña, eu tiño sí, dominadirmo, o de facer las beiras, isto sí, sabía de todo, porque a mí sempre me... Ui, non podo dicir isto. Bueno, sí, porque viñan os buques de escola estes. Imos que... Espera, estes mariñeiros espera un norte. Momento, espera un momento. Para a seguinte vez, para o seguinte capítulo, episodio, ou como lle queirades chamar, de Patiño en Twitch, temos que poñer dous rombos a Eva. Para cando fala destas cousas, poñerlle os dous rombos e o sonidinho dos dous rombos. Un papam. Pois xa que, poñerle aí os dous rombos, que vou dicir, eu iba coas da Coruña moi pijas que estudiaban en el mesmo centro que yo, e que llevaban moitos anos indo a inglés, eu non, porque na miña vila non había nin academia para inglés. Eu co que fora aprendendo no instituto é interés, yo iba a lixar en inglés e se partían, ai, bueno, es que tens un acento gallego, eu lixaba, elas pasaban lambendo, isto tamén lo hai que decir, e bien que me entendían, non lles quedaba duda ningún a estes mariñeros, además había que apurar, porque tiñan toque de queda, claro, por dos que, por dos buques cola, isto hai o saber Fran tamén. Sí, sí, sí. Vedes vos tanta era escuela de Paco e tanto inglés e tanta profesora nativa, pero aquí, a que pilla cacho son eu. Sí, pero non era só nos buques escola. Cando eu entrei na Marina en 96, fora da base, é dicir, fora de Ferrol, en calquera porto, tiñas que estar ás 11 no barco. Ás 11 da noite. Acordo 11, si tiñas un comandante, un segundo comandante bon, sabes, podías estar ás 12, ou ás 11 e media. Era... portábase xenial e dicía, bueno, media hora máis por rapaces. Grazas a Deus, todo iso xa se foi diluindo, xa se foi indo e agora... Non eu por dicir agora, que esta xente... somos persoas. Eu tamén quedar 10, estes do norte. Pode ser, pode máis ser. Educados. Pode ser. Había que apurar un firmo que tamén é certo... Claro, tamén é certo que os horarios do norte son diferentes. É dicir, eu lembro as primeiros paseos que dábamos coas cadelas por Brunsum, que saíamos ao mellor Lucía Maseu ás 6 da tarde coas cadelas en verán, é dicir, acabado agosto, primeiros de setembro, aínda había sol. E saíamos coas cadelas e tal, e ningún alma na rúa, ninguén, pero que saías ás 4. Claro, saías ás 4 e xa habías algunhas familias nos restaurantes movendo o bigote, ceando ás 4, 4 e media. Que dicías ti, pero se si eu ainda non me fixo a digestión aquí o que comín. Pois así. Pois eu estou segura que estes, vamos, ás 10 xa tardirmo. Pois eso, chegaba este tempo de final de curso, pois imagínate, criaturas con sol se recollían, vaya por Dios. Cada ainda nos fixeron un favor, cuidado con eso. Mira, que di por aí que Eva, me gusta un favor, faime un favor, podes... Ti podes copiar dos do rei, se podes, mándame esa ligazón por outro sitio, porque me está fallando o chat, non podo nin escribir, nin copiar nada do chat. E así quédame para botarlle un ollo despois, porque se o abro agora, isto vai ir a porra, porque está fallando bastante a conexión hoxe. O que si che vou dicir, Eva, que che parece se lle metemos unha nova seccionciña aquí, unha cousa pequena, vale? Un propoñer cousas. Por exemplo, podemos propoñer en cada futuro capítulo de Patiño en Twitch, pois podemos propoñer, eu que sei, pois, ao mellor, unha peli
un libro ou pelis e libros xa parece que propón moita xente, non? Imos propoñer un par de canles de algo, de TikTok, Twitch, Instagram, YouTube, Facebook. Un par de canles cada un, parece che. Veña, pois tiralle ti a primeira. Ai, agora xa? Si, sí, non? Ou deixámolo máis po final. Espera, que agora non te escoito. Entrou unha chamada. Ai, agora, vale. Ah, perdestesme. Claro, ti crees que me pode... Ti crees que alguén me pode chamar agora, pero non sabedes que estou en Twitch. É como se, é como se a Risto Mejide o chamaran aí na... na Está Risto Mejide aí en pleno Chester e tal, e chámano. Pero vamos a ver. Por favor. Mira, Fran, non me fajas así, así improvisar. Improviso mal. Home, seguro que sigues algunha canle de TikTok has de seguir, ou? Ostre, eu sigo mogollón. E ora estou, xa sabes, moi aí co estes rapaces de Fisterra que o están petando, sabedes? Non sei, non sei, porque o TikTok pratico pouco, son pouco tiktokeiro, bueno. Hai un de o José Insua Traba de Fisterra. Saliu unha Antena 3 na Sexta, no Ana Rosa, chamou no todo Dios polo seu TikTok. Ele é auxiliar de enfermería no única residencia xerátrica cá en Fisterra. El canta moi ben e cántalle aos señores e ás señoras que están ali antes de dormir, porque el traballa sempre en turno de noite. E empezou a gravarse por TikTok, imagino que pediu permiso, non sacas persoas, vale, tapas. Empezou a gravarse porque el xa lles cantaba e moitos xa lle pedían e daquela empezou a gravarse. Saliu na Sexta, na Telecinco, en todas as televisións nacionales. José Insua Traba. Está moi simpático. Mencionou no tamén a Esther Esteves, no digo cho eu. Que di, sí. A el, porque despois fai outras cousas. E tamén mencionou Esther Esteves a Mamá Topa. Mamá Topa, Mamá Topa, así todo xunto. A Mamá Topa é de Sardiñeiro de Fisterra tamén. Es carallaste con ela. Ten unha fonética moi bonita. E a Esther Esteves, de feito, fixolle un vídeo dicindo que seguise falando así, que non perdese esa fonética moi bonita de Fisterra, ten un xeseo moi bonito, pero que lle costaba, porque ela era un TikTok no que dicía di fiestra, pero teño que dicir fiestra, porque non podo falar con castelanismos, fala normativo ti, dicía ela, eu falo o gallego que me ensinaron, ta, ta, ta. E a Esther Esteve dicía lle, que che costa, muller, dicir xuño en vez de junio, fiestra en vez de ventana, este conto. Pegoulle aí un toque, tiroulle das orellas a Esther Esteves. Pois estes dous rapaces de Fisterra son dúas contas moi chulas en galego para seguir no TikTok. José Insua Traba e a Mamá Topa. Mamá Topa. Que ben. Pois, coa firma Mamá Topa, ademais que sempre sale moi ben peinada e todo o que dijo, fajo como aquela da serie, que mona va esta chica sempre, eu poñome aí para TikTok, entras olleiras e todo, non sale así. Dinos aquí, o Quirtas, que él lembrase de cando estivo de prácticas nunha residencia e como disfrutaban cando lles cantaba. Sí que é certo, sí que é certo. A xente maior era máis de que lles cantaron que o que imos ser nós, Inda que por sorte, ou non sei se por sorte ou por desgracia, pero coido que é sorte, non? Porque a música mola moito. Por sorte hai moita... Como se chama? Hai moita xente nova, máis nova que a min, máis nova que a nós, Eva, que volve ás verbenas, que lle volven a encantar ás verbenas, e que están desexando, Dios mío, é que eu non sei, pero... Cando eras novo non ibas aos bailes estes. Eu non era de orquesta. Eu non era de orquesteo. Eu, o ano que acabei de estudar, eu era festivaleiro. Fun a toda a da volta. Fun a de Sofán, fun a de Verdillo, fun a de Lañas en Arteixo, fun a todas as verbenas que sabía todos os días da semana. Claro, eu de cativo tamén, pero date conta que eu fume para Cartagena con 18 anos. Eu non houbo, sabes, non fun estudiar, non... Houve unha parte da miña xuventude, perdeuse aí, non? Perdeuse, vivina... Bueno, vivíchela doutra maneira tamén. Exactamente, vivina doutro xerto. Dixe aquí o Quirtas que está guapísima e que el sempre foi máis de orquesta que de discoteca. Eu fun sempre máis de festival que de verbena.
Aí onde é de ir á sesión Bermuda, a ver, Tirtas, ti ibas á sesión Bermuda aos bailes da misa da mediodía, que a misa non, pero aos bailes da misa, que lle chaman, aquí chamanlle así os bailes da misa. Eso eu tamén sempre fui moito de ir á sesión Bermuda. De feito, aquí en Carballo non hai. E teño moita manía eu a eso, por iso teño que ir a Verdillo, a Sofán e a todas as da volta. Dinos aquí, sí, dinos aquí, o dos do rei, que di, e logo non hai Gali Twitch de Eurovisión? Pois a verdade é que non o sei, penso que alguén o vai facer, non? Di aquí, Quirtas, que o vai facer, eu son marca. E cando é Eurovisión? Eso cando o votan? Eurovisión hoxe había clasificacións, pero non saímos sempre os de España, porque pagamos ou algo así. Claro, sí, é que España é unha das participantes de Martín Martín, xa me dirás. Eu sei, que hoxe había para clasificarse, porque escoitei nunha emisora portuguesa que Portugal estaba hoxe, tiña que cantar o tipo para ver se clasificaba. Ah, vale, vale, vale. Pues, hoxe é a segunda semifinal. Di aquí, corrixe dos de rei, eu son Marta, vai non facer o especial. Pois eu vou vos dar unha canle de Twitch e unha canle de YouTube, e a de YouTube vou vos deixar decidir de que queredes unha canle de YouTube aos que estades aquí no chat, as oito espectadores. Bueno, haberá un voto ou dous, pero os que estades por aí, ide dicindo de que queredes canle, e eu xa vos digo si hai, si non hai, si coñezo ou non coñezo. Polo de pronto, de Twitch, xa que está aquí Quirtas, vamos falar do clan Kirfet, que tivemos aí unha charla magnífica sobre a Star Wars, que agardo que pronto suban a YouTube, se non a subiron xa, que non estiven pendente. E dicirvos que tamén moitos dos vídeos que fixemos aquí ao principio, Eva, o noso primeiro vídeo dentro de 4 días, expira aquí no Twitch. Porque se non o sabedes, aquí no Twitch os vídeos non duran pa sempre, non é como YouTube. Vale, os vídeos pérdense, vanse borrando conforme vas quedando máis vídeos, e o noso primeiro vídeo de Patiño en Twitch vai desaparecer daqui do Twitch, el e as súas estadísticas. Se o queredes voltar ver, só tedes que ir a Logueira Today en YouTube e buscalo ali na lista de reproducción Twitcheiradas ou en Patiño en Twitch. Non sei se creei unha lista de reproducción ao final que se chamara Patiño en Twitch, pero se non, creo agora en canto acabemos. Teredes aí todos os capítulos, así como en canto teña tempo, en canto xunte un poquinho máis de tempo, pasaremos todo isto a podcast, a falangullos, porque isto tamén pode ser un falangullo, isto pode estar en pod galego tamén, e imos crear unha canle de falangullos que se chame Patiño. Pero isto ten que ser Patiño en falangullo, claro, porque Patiño en Twitch, que... Cambiamos o nome, Eva, para podcast ou non. Ponlle o que queiras, a min tanto me ten, eu chámome como ti me digas. Xa veremos, a ver como facemos. Bueno, vou vos dar a canle de Twitch. Unha canle de Twitch que me molaría moito ver. O que pasa que pola miña constante revolución creativa non podo ver en directo, vale? A min gustaríame ver moitísimo máis os debuxos colaborativos de Iria Brandomar, porque gustame moito. De feito, teño a bandeira de Deica Creacións, que é a marca dela, a da tipa coa fouciña e o escudo, vale? O de Nantes Mortos que escravas, pero co mandilón típico de Bella, de Galicia, ¿no? E mólame moito, que é o mandilón que la leva para pintar tamén, porque eu vina no festival este do que fan, como se chama, a festa que facían en Santiago, polo día de Santiago, que poñían ali postos de artesanía e toda a pesca na Alameda, non me sai agora o nome. Pero bueno, nesa festa fora Lucía, a miña Lucía, coas lolas da cascarilla, e eu andivera por ali pois todo o día, desde pola mañá que montaron ata pola noite que nos fomos, ¿no? E entón estiven con todo o mundo, falei, estiven ali vendo o que tiña a Iria, comprei a bandeira esta, merquei marmelo de que fora o marmelo, coido que fora marmelo de castañas, bueno, moitas cousas, ¿no? Que estaba moi guai. E pasadevos por aquí por Twitch, Iria Brandomar, cando Iria Ribadomar, creo que
e pasádevos a ver os seus debuxos colaborativos, porque además mola mazo, porque lle podes dar ideas e ela vai nas plasmando no debuxo, non debuxo en papel real, non debuxa en digital. E de YouTube, decídeme de que queredes a canle. Decídeme agora no chat de que vos presta a canle de YouTube. De que tema? Mira que ten facenda porque é o que controla, co conto das 50 tal, tá no todo controlado. E agora, mira como se bota por fora, entendes? A min pome aí no compromiso de soltar el, podedes elixir temática. Claro, home, a ver, é que para algo do que sei, sabes, de TikTok non che vou dicir. A min sacas... Para min colle que me... Veu-me así porque, ademais, xa che digo, estivo saindo na televisión este rapaz, por eso me veu a idea. Claro, pillarme así, non sei, mira, hasta sei como se chama, porque eu ademais coñezo a él. Pero é que ao millor dixo, ah, pois hai unha que cando paso, pois, claro, se pa outra vez, apunto o nome. Mira, por ser o primeiro, está aquí Quirtas, de coidados e demais. Pois non sei se é de coidados en sí mesma, pero vou vos falar de FEGADACE, que é a Federación Galega de Dano Cerebral, vale? Ten unha canle na que fai explicacións, ten moitas explicacións con técnicos que son castelán falantes, vale, de andaluces e todo por aí tal, pero a maioría dos seus vídeos están rotulados en galego e a maioría teñen o audio en galego. E fala, pois, dos dereitos que ten esa xente, de como facer papeleos para solicitar axudas, etc, etc. Está moi ben. Se coñecedes a alguén que teña dano cerebral, esa canle é moi... Era a Federación Galega de Dano Cerebral, que é unha federación, non é unha asociación lucrativa, vale? Por iso está nas 50 de YouTube. Se fose unha asociación lucrativa ou unha empresa, non sairía nas 50 de YouTube porque non lle damos bombo a empresas, vale? Empresas que puramente venden cousas. Non... Se ven unha empresa e crea unha serie de vídeos divulgativos sobre algo sen vender nada, tamén podería darse o caso de que entrasen nas 50 de YouTube. Porque é algo que está facendo gratis. Pero vendendo, non. E aí o tes. Non sei se che amaña, Quirtas, se queres outra recomendación, pero esa é a recomendación de hoxe. Che. De cuidados de animais. Pois de cuidados de animais, Bacaloura Santuario Animal. Temos Bacaloura Santuario Animal que te... que ten a canle oficial do santuario tamén en galego. Todo posto aí, chachi igual. Iso pasa aí porque comentades no Twitch como a que manda WhatsApps. É como tan que atender a ver o de frente, é máis a vos. Hai que escribir todo unha vez. Claro, por favor, claro, claro. Escribide. Cando fagades estas cousas, poñede a poder ser todo xunto, porque aquí adiviños non, verdad? Podemos facer un programa sobre meigas. Que che parece? Meigas e esoterismo e cousas destas que hai unhas poucas, males de ollos e estas cousas que había, tradicións destas que había... Porque eu teño algunhas para contar desas, Eu contei vos... Pero eu contei, si é diso, non contes aquí, No, contei no Twitter que fai tempo, pois fai un ano e medio, ou mellor, ou así, fun sacalo aire a muros. Que dís? Tu contei no... Ai, sí. Pois quédanos, escoita, pero valo contar? No contes, co. Deixou pa o programa de dentro de 15 días no que imos falar de meigas. E ímolo titular, además, ímolo titular, Patiño en Twitch, Meigas Fora. Que che parece? Váleme, compro. Aí quedadito. Sí, vale, sí, porque ademais daquela vez, eu contei no Twitter, porque dixo, ti non podes vivir este momentazo, ir quitalo a ir a muros, e non contalo, escutalo que contar. Dalí empezamos a falar un montón de, pois, desas pequenas, tradicións, eses ritos paganos, sei, veña, vamos falar deso tamén, que falamos do galego, pero como xa sabemos, todas as linguas levan en sí toda a cultura que encerran. E de paso damos unhas cantas notas aí de xente que está creando contido moi guai, tanto en webs como en blogs, sobre esas cousas, vale? E mencionamos a unhas cantas persoas que están facendo moito
por visibilizar todas esas lendas que, de outro xeito, se non as recolle ninguén, nin as escribe ninguén, nin as grava ninguén, pérdense. Porque... Cuidado que se perde, que xo dixo eu, que ahora unha señora destas coma de muros, eu non sei cantas generacións van vir atrás, chiquito, un aire, pero a mí pareceme que, o sea, que xa nin polo puro folclore. Digo eu, que eu, por exemplo, son unha persoa, a min gustame moito o todo folclore relixioso, non só da Igrexa Católica, senón ese fenómeno onde a xente se xunta, non sei se me entendes, o que... Esa pousa, como ir rezar o rosario o día de defuntos, como se me vou a outro país con outra religión, teño moita curiosidade polos ritos. Pero outras partes pérdense. Unha pregunta, porque ti como bergantiña tens que saber do que che falo. Ti estuveche algunha vez en Sanfins? Eu estive en Sanfins, claro. E fixeche o berro seco? Non fixen o berro seco. Ah. Porque eu non sei berrar así. É que Sanfins do Castro... Porque unha vez fun... apuntao aí na libreta para preguntarme cando fun a Ajoalada, a meija da Ajoalada, e que entramos ali para visitala de clienta, e a tipa te miraba así e te dicía o que te iba a pasar. Morres, caes de cu. Caes de cu, apuntou aí para preguntarme cando fun a meija da Ajoalada e tiña un lote de calce o can, roíme o abrijo e eu ali atendendo yo que me iba a pasar. Ella de preguntar esta semana que vou para lá, vou ir ver as meus pais, e ella de preguntar a miña mãe por unha historia de meu avó, porque meu avó, chegado un momento da súa vida, enfermou, vale? E dicíase, comentábase, non sei que, hostias, pasou aí, que había un mal de ollo. Entón, hei de preguntar que me conte a historia ben, o mesmo ata agravo un audio e a poñemos aquí a miña mai contando a historia. Vale, o mellor, eh? E hei vos contar algúns contos que me contaba a miña aboa cando eu ia a Cabana de Bergantiños, a Neaño, o lugar de Neaño, que íamos o mellor un sábado para voltar un domingo. A casa era pequena, entón eu, para non ter que montar unha cama máis que non había, o que facían era comigo, con 5 ou 6 anos, eu dormía coa miña aboa na cama, porque xa meu avó xa morrera. Entón miña aboa estaba viúva, e eu dormía coa miña aboa na cama. Entón miña aboa, antes de dormir sempre, contábame contos do diaño e de seu avó, que era ferreiro. E tempo despois atopei unha cousa que vos vou comentar dentro de 15 días. Aí o deixo. Aí, sí, eu teño por aí un par delas dos bisavós moi boas. Hei de poñer todo así máis. Vou baixar a luz, vou poñer aquí o flexo que teño. Vamos como a nave do misterio, pero a noso vai ser podemos, o... Mesmo podemos traer unha candea. Podemos traer, eu poido traer unha candea na maleta, metía nunha bolsa, e poño unha candea aquí como toda a iluminación, e sen fondo. Sen fondo, a habitación en penumbra e unha candea, e contamos vos historias de meigas, de feiticeiras, de tragos... Historias reais, non... De moulas... Historias que oímos na casa. Da Santa Compaña. Da Santa Compaña, sí. Apunta aí, que a Santa Compaña era da miña familia, apunto aí. Tamén, claro, non sei se nos apunto, chegará... que che conta a historia da Santa Compaña. Escoita, non sei se vamos nos chegará a hora. Vamos a ver como dicía o tuiteiro dixo ao principio deste directo, 24 horas da Lobeira Today, 24 horas de misterio na Lobeira Today, imos estar aquí comendo e contando cousas. Bueno, podemos pensar. Pero o noso directo dos do Rei non é en fin de semana, nunca. Este directo é sempre en mércoles, o sea, en xoves, perdón. Ah, que vale, que estás no directo en Eurovisión, está ben. Sí, sí, díxemos pues, falar. Claro, pues hai semifinais de Eurovisión. Contanos aquí Toño Muiños de Galicia Encantada, pero habemos falar para dentro de 15 días, habemos falar de Galicia Encantada e dunha cousa moi bonita que me pasou a min con Galicia Encantada. Xa vos contarei tamén. Vou non apuntar aquí. Vale. Entón, queda. Ah, é que nos preguntaba por aí Kirtas. De
Fran de sexo sabe pouco. Vou falar eu no YouTube. Isto agora xa queda prometido. Vou falar de sexo. Non de cousas minhas. De sexo en xeral, que además estou lendo o libro ese que se titula Fodemos. Claro, Fodemos. No, a do sexo é máis Eva. Eu é que de sí. Sexo... Sabes, eu non... son a do sexo desde que iba a Orzán a ver se pillaba... Claro, pero vamos a ver, bueno. De verdad que vou preparar os dous rombos. Mira, é que xa os teño, ademais, xa teño os dous rombos, porque os teño aquí, teños aquí descargados, o que pasa que ainda non os fixen, pero vou nos poñer co ruidiño e todo, co pipín. Es guai, claro que sí, a xente quere oírme a mí falar sí, home, de sexo, sí. A ver, igual... de amor e de sexo, sei moitirmo. Porque hoxe estamos xa tirando a casa pola ventá, pola fiestra, levamos unha hora sí. E media, isto está para acabar xa, porque esta muller ten que dormir. Pero ti acordaste do consultorio, como era? O consultorio da señora que? Como era? Un consultorio que había antes que nós, non era da nosa época, era de moito antes, das nosas máis. Señorita Pepis. Non era da señorita Pepis, era o que... Ah, ai, sí, no, estamos falando de en serio, sí, de... sí. Elena Francis, de Elena Francis. Sí. Elena Francis, claro, podemos facer despois do de Meigas, que será dentro de 15 días, e para cerrar a tempada, porque xa nos metemos en xuño, e xa o seguinte programa vai ser a primeiros de xuño, e o seguinte máis, que será o último antes do parón de xullo e agosto, será o cerre. Entón, podemos facer ese cerre un consultorio de Eva Patiño, o consultorio de Eva Patiño, que nos manden audios, xa sexa por Instagram, por WhatsApp, por donde non los queira mandar, por Twitter, e imos amañando que non los manden dende xa, e imos amañando un consultorio que che manden a súa pregunta, a súa cuestión, a ti ou a mí, así, é dicir, a ti ou a min, e solventamos esos problemas aquí, que che parece, en directo, sempre para... Te de sexo a min, que son as que sei desto. A Fran de tecnoloxía, de que cámara sí. Collo para el Twitch? Pois, eso, o de sexo e amor, mandademo a min. Non teño seguro de responsabilidade civil, non me responsabilizo. Dime aquí, Toño Muiños, se de ovnis me deixan falar. A min deixame falar de todo. Eu o único que non podo falar en público é de política. Xa está. E non me podo encirrar nin crear controversias raras porque non debo. Xa está. Polo resto, podo falar de todo o que queira. Nada máis. Sí, pois sí, señoras, gustame a idea. Oh, que guai. Señoras moi ben, e sí, señores. O próximo falamos de misterios. Pa, que guai. Veña. Está che molando xa, está che molando isto. Sí, sí, agora, sí, sí. Búscame aí que ti tes Twitch, por favor. Búsqueme vostede. Bueno. Teño unha tele, non te creas que o manexo. Dille aí a esta xente que che busque. A ver, búscame aí. Quen temos en directo, quizás? Búscame aí unha raíz. E nada máis, isto foi todo no Patiño en Twitch de hoxe. Agardo vos gustase este formato improvisado, mega improvisado, xa vos digo que preparamos ben pouco, debe de haber dous WhatsApps entre programa e programa, como moito. E nada máis, recordarvos que se só estades aquí en Twitch, se só seguides a Lobeira en Twitch, estadesvos perdendo pois como a un 75% de a Lobeira Today. Porque estamos en Twitter, en Instagram, en Facebook, temos páxina web en obras, que tamén vos teño que pedir que me mandedes audios de, se queredes, de que é para vos a Lobeira Today, vale? Que é para ti a Lobeira Today? Mandasme un audio a calquera das miñas redes e amañamos aí un vídeo chulo que vou facer de presentación na web, vale? Para dicir quenes somos, de onde vimos e cara onde vamos. Vale? Nada máis, señores e señoras. Un prazer, Eva. Imoslle facer unha raíz. A Miguel Fiero xa lle fixemos onte e non lle poido facer porque non vai a merda esta. Agora actualicei o chat a ver se mo carga ben e imoslle facer a Balea Vermella. A ver se non se adiantan e a fan eles como sempre. Porque isto está... Xa, aí atrás xa vou cortar o programa. Xa, isto está fora de programa. De feito, vou lanzar ata un final con música e todo, Eva, xa verás. Atenta a tele, Atenta a tele. A ver agora. Pois non me deixa.
tú, non me deixa escribir, o carallo. Sí, creo. Non me deixa clicar en ningún. Bueno, pois perdese a raíz. Pois xa me fastidia. O Twitch hoxe non as quere, tá así. Xa me fastidia. Bueno, iso. Un saludo a Another Viewer, a Carbo 14XYZ, a Command the Roots, a Kirtas 13, a Misapliing, a Recuncho Gamer, a Tirso FR, a Toño Muiños, a Dos do Rei e a todas e todos os que estivestes vendo isto. Sinto non poder facer a raíz. En fin. Dame moita rabia, Eva. Ti que dis? Non che sei, que lle vas facer? Se hoxe xa estaba repunando o Twitch desde sí, o principio. Sí, verdad. Voulle cambiar o título ahora o directo. Aquí sí que me deixa escribir. Me cago no demo condanado. Patiño en Twitch. Lingua. De que falamos hoxe, Eva? Da lingua. Lingua nas empresas. Empezamos co da eso, eido, sí, lingua no eido empresarial. Comercial. Pues veña. Falamos máis do eido comercial que do empresarial. Sí. É o que nos foi salindo aí un pouco de todo. E o que xorda, como digo eu sempre, e o que xorda. Vale, xa jardou. Penso que xa jardou. A ver se agora me deixa escribir. Pois non me deixa, chico. Pois nada. A ver aquí. Ai, tampouco aquí. Te pelees ca maquinaria. Estamos fora, non? Non, ainda non, espera. Bueno. Un saludo. Ahora porque iba a comer unha palmera de chocolate.